Na escuridade da noite oíu unha suave e misteriosa voz. Amodiño, para non romper o feitizo, achegouse á xanela do pequeno faiado que transformara no seu estudio. Acaso aquela podía ser a voz da lúa? O astro brillaba fermoso en toda a súa plenitude, mentres o seu canto hipnótico non deixaba de soar. El abriu a xanela e deixouse engaiolar polo feitizo de lúa, polo doce cantar. Esqueceu a altura da casa, esqueceu o xardín que había ali abaixo, porque todo o seu ollar regaláralle o ceo, a fermosa lúa. Deu un paso na noite, desafiando a propia física. Deu outro paso máis nese camiño en dirección ás estrelas. A lúa cantaba, ou era o ceo que no facía. Tal vez o cantar era o da propia noite. A lúa brillaba belísima, branca, pura, afastada, fría e, sobre todo, enfeitizante. E el camiñou na noite sen terra que o reclamase, co ceo como único destino. Pero a lúa, por máis que avanzase, seguía lonxe, inalcanzable, e fermosa, e brillante. El deixouse guiar por aquela melodía que o aloumiñaba con dozura e suavidade. Deixouse levar ao centro da noite, deixouse envolver pola escuridade. Ante el seguía a lúa ca súa perfección, con aquela suave canción que o arrolou ata sumilo nun profundo soño. E el pechou os ollos e soñou ca lúa, co ceo e ca noite. E xa non volveu ao seu estudio no faiado, xa non volveu pisar a terra, xa non volveu. Quedou sumido na eternidade da noite. Oes esa melodía? Parece que a lúa está a cantar. Non queres ir ti tamén ao seu encontro?